Nesta cooperativa gandeira de Mazaricos precisan unha gran cantidade de enerxía. Teñen que muxir 600 vacas 3 veces ao día, manter os sistemas de ventilación e os tanques de frío para o leite. A súa factura da luz é sempre moi elevada, por iso, para tentar baixala, puxeron en marcha unha innovadora comunidade enerxética que, mediante a instalación de paneles fotovoltaicos, permítelles aforrar un 20% na factura. I know somewhere there is a party going down, interesting people, conversation to be found. I've lived in cities where there is no solitude. I've made some friends there that I hope I'll never lose. A factura, digo, da factura pasada é así 5.000 euros. 5.000 euros despois de descontar o que aforramos ca planta da mancomunidade e máis ca nosa propia que temos de autoconsumo. Se non, canto podería... En torno a 7.000 euros mensuales de luz. A enerxía sempre foi un luxo. A leña, antes, o carbón despois, o petróleo, sempre foron un luxo. A anomalía se cadra foi que non fora durante unhas décadas. E agora estamos diante dunha nova realidade na que Galicia, España, Europa, temos que virar o modelo enerxético e basealo no autoconsumo, na xeración distribuída, no aproveitamento dos recursos renovables en definitiva para nos abastecer enerxéticamente. Estamos na comarca do Xallas, o concello de Mazaricos, aquí nunha aldeiña nun lugar chamado Grille, nunha sociedade cooperativa do mesmo nome, Grille, que é un dos principais produtores leiteiros de Galicia. Nós chegamos a un acordo con eles para a instalación dunha planta fotovoltaica nas súas cubertas, que é propiedade da nosa empresa de Nova Enerxía, e que suministramos electricidade á propia cooperativa, máis a outros consumidores nun radio de medio quilómetro. A mancomunidade enerxética, nós somos os donos do teito, nós consumimos o 90% da enerxía que producen e o outro 10% repártese entre as explotacións das que nós somos socios tamén, o que é Gran Xabar, Forxabar e Cuma de Salles e Barcal. Poderíamos tamén suministrar a veciños da aldea, a explotación gandeira está pegada á aldea, mas ningún veciño se aderiu á comunidade enerxética. Basicamente é un acordo comercial no que un cliente nos cede a súa cuberta, a nosa empresa proxecta, instala, é dicir, promove a instalación, asume o investimento, instala a planta fotovoltaica na cuberta e, a partir dese momento, o cliente comeza a consumir da rede eléctrica, máis da planta fotovoltaica, sen ter feito ningún investimento inicial. A electricidade que procede da planta fotovoltaica cóbrase a un prezo moito inferior do que vende o mercado, porque a enerxía eléctrica que se produce in situ, que se produce localmente, sempre é moito máis eficiente que a que ven de quilómetros, de moitos quilómetros, que pode vir dun parque eólico, ou dunha central de gas, ou dunha central hidroeléctrica, e que ten que cruzar dúcias, centos de quilómetros para chegar ata aquí. Grille, foi unha das primeiras cooperativas agrarias que se fixo en Galicia, data dos anos 1960. Foi evolucionando a medida que foron pasando os anos, foron entrando socios, desaparecendo socios. A día de hoxe somos tres socios, e na actualidade traballamos 14 persoas. Ordeñamos 600 vacas, cunha produción diaria en torno aos 25.000. Sempre a alimentación foi o gasto principal das explotacións, a maiores que a coyuntura que existe actualmente no mercado, pero tamén ao mesmo tempo este ano sí que sufrimos un ascenso, sobre todo nos costes de enerxía, principalmente a enerxía eléctrica e como segundo o tema do gasoil. A enerxía eléctrica pasamos de que fora un porcentaxe moi baixo da nosa facturación a día de hoxe representar xa algo representativo da facturación da grasa. A verdade é que se consume moitísima enerxía, unha en enfriar o leite, outra en enfriar os animales, moito. Todo o ano o que é a parte referida a enfriar o leite é o que máis enerxía consume na granxa, e agora no verán unha é o enfriamento do leite e outra o enfriamento dos animales. Refriámolos de dúas maneiras, unha é mediante duchas de auga e despois con ventilación.
As duchas de auga que lle facemos é mollámolas para poder evaporar o calor que teñen. A ventilación o que fai é principalmente secalas. E así baixarlle a temperatura do animal. Este é o sistema de ventilación. O sistema de ventilación é combinado entre ventiladores no teito e riego. Os ventiladores e o riego entran por un índice que se chama THI, que é a combinación de temperatura e humidade. Según o índice que a centralita determine, pois, vai entrar un ciclo de riego e un ciclo de aire, un ciclo de riego e un ciclo de aire. Ahora mismo, como a temperatura aire está relativamente baixa, o riego non arranca. Principalmente por benestar das vacas, porque elas así que pasan de 20 grados, nós non sentimos calor, pero elas sí que sinten calor. Canto máis a temperatura sube para arriba de 20 grados, peor están elas. E así que se nota unha baixada de produción moi grande. Baixada de produción, baixada de fertilidade, problemas de podoloxía. A miña historia vinculada ás vacas é a dun mozo galego criado no rural, amante do rural e amante principalmente das vacas. Aquí houve un éxodo no rural tremendo, sí. Mazaricos é o principal produtor de leite de Galicia e é donde, orgullosamente podemos decir, donde máis xente nova hai traballando no campo. Este é un sector que, como lle digo moitas veces á xente, durante uns anos tuvo unha evolución prácticamente escasa, pero de unha década para aquí está evolucionando a un ritmo impresionante, porque cada vez máis población, cada vez máis demanda de produtos de alimentación, pero cada vez menos xente que se dedica a producir. E claro, eso leva a que sempre nos teñamos que asistir cada día máis e máis. Ahora mesmo está en Coordeño, é unha a principal labor do noso establo. Bueno, en porcentaxe de enerxía, o ordeño en sí ten un consumo relativamente baixo, será en torno a un 15% da factura da luz e máis un 15% do consumo total de enerxía. Facemos 3 ordeños ao día, estás ordeñando en torno a unhas 18-20 horas diarias, é o que leva o ordeño aquí. Este é o tanque de leite. O noso maior consumo de enerxía é este. Isto consume en torno ao 55-60% da enerxía total da grasa. Cando entra no camión ten que estar a 3 grados. Temos un sistema de enfriamento previo con agua do leite, baixo de 36 grados a 14-15 grados cando entra aí no tanque, pero o resto ten que facelo o tanque, enfriar o leite. Costa diñeiro, a mantelo frío costa moito. Entendo que debemos de consumir en torno a uns 20 kilovatios neste mes. Esta montámola no 2019 e esta este ano. Aquí hai 36 kilovatios conectados e aí hai 25. Nós tiñamos unha instalación propia, unha planta fotovoltaica propia, pequeniña, que cubría co precio de enerxía que había antes e co que consumíamos antes, cubría en torno a un 15% do consumo que tiñamos. Agora, durante os últimos 2 anos, tuvamos unha expansión moi grande e bueno, Surso, a través de Enova, proporcionou-nos a idea esta de facer a comunidade enerxética. Que nos supón agora? Esta comunidade enerxética que temos a día de hoxe supónos o 30% o aforro no 30% do consumo e o que ven sendo un 20% da nosa factura eléctrica. Temos proxectado agora outra ampliación máis grande e intentaremos chegar en torno ao 50% do consumo de enerxía que temos. Este modelo que se chama PPA, no que unha empresa fai o investimento e instala a planta e os consumidores se asocian á mesma, é unha vía de aforro segura
porque o cliente non ten que facer ningún investimento inicial e obtén un prezo de electricidade moito inferior ao do mercado dende o momento inicial. O prezo de electricidade pode reducirse menos da metade agora mesmo, cun modelo deste tipo. Nós ofertamos a posibilidade de recompra, son contratos a longo prazo, mínimo 12 anos, pero polo camiño, a partir do sexto ano, existe a posibilidade de recompra, de instalación por parte do cliente. Vamos ter anos por diante cunha situación de restricción de recursos enerxéticos, probablemente nos vindeiros anos, nos que o autoconsumo e a produción local, a xeración distribuída, é unha estrategia prioritaria para compensar esa carencia de recursos enerxéticos. A día de hoxe, conseguir enerxía barata é imposible. Temos a ventaxa de que a enerxía do sol é gratis. O único que hai que facer é invertir cartos en transformala. Para nós sí que supón un aforro tanto para nós como para o resto dos socios da comunidade enerxética. O modelo de PPA, Comunidades Enerxéticas, é rendible para grandes consumidores ou para colectivos de pequenos consumidores que se asocian entre sí. Por exemplo, unha comunidade de veciños, unha asociación de empresas nun polígono industrial, cooperativas, como este caso, cooperativas de gandeiros, mesmo comunidades de montes. Temos un pequeniño caso dunha comunidade enerxética nunha aldea, no concello de, aquí en Galicia tamén, no concello de Lousame, que van promover en común unha planta fotovoltaica dentro da comunidade de montes para aproveitamento de todos os veciños. É un pouco, decir, ou para grandes consumidores ou para moitos pequenos consumidores que se asocian entre sí. Sen dúbida, a día de hoxe é unha moda, hai un pequeno boom derivado da alza no prezo da electricidade, mas tamén é unha tendencia de fondo que viña nos últimos anos e que dende o 2019 despega por unha consolidación a nivel normativo. É unha evidencia xa de que o panel fotovoltaico é unha tecnoloxía consolidada que reduciu o seu prezo nunha década por 10. O prezo do módulo fotovoltaico entre 2008 e 2019 reduciuse por 10. Ademais, é unha tendencia que ven favorecida con moitas subvencións da Unión Europea e que vamos ver que se vai consolidar nos próximos anos, 5 ou 10 anos. Vamos ver como todas as industrias, todas as pequenas empresas e a maioría dos clientes domésticos que poidan van ter fotovoltaica instalada na súa cuberta.